A Concellería de Xuventude de Ribeira realiza unha forte aposta pola formación da mocidade cunha serie de actividades e cursos que favorecen a aprendizaxe en campos do máis variado e a través de diferentes formatos, dende pílulas formativas e obradoiros prácticos ata propostas en liña. Cursos online sacamos 4 de totalmente diferentes e os cursos saliron gracias á demanda da propia mocidade, é dicir, nos escoitamos e agora estamos un poquinho propoñendo. Son cursos que van a ter unha certificación pois para a nivel curricular e profesional que llevalan, dirixido a rapaces maiores de 16 anos e como somos xuventude, ata 30. E despois vamos a facer o que serían as pílulas formativas, que vamos a empezar con unha específica de toda a desinformación que hai na rede. Vai a ser impartida por un enxeñero informático e se vai a centrar en como poder saber o que é verdade, o que é mentira, como saber o que son os fakes, os bulos, e creo que van a ser moi interesante, e esa farémola tamén aquí no espazo da Casa Asunto. Na modalidade presencial, a primeira proposta será o curso de DJ, programado en base ás demandas que a propia mocidade ten trasladado. Impartirase durante 5 sesións presenciais, nas que os asistentes poderán iniciarse en técnicas básicas e familiarizarse cos distintos materiais. Neste caso, o curso que vamos a impartir presencial vai a ser o curso de DJ. Hoxe abren as plazas para que podan inscribirse, unha vez completadas, pois dará inicio o 25 de abril. Este curso si vai a ser presencial e formativo de maneira táctica, van a estar aquí pois con todos os instrumentos, van a adquirir os conocementos, con vistas a que logo pois poidan facer certas actividades, como temos pensado, que poden ser as peleas de galos, e logo, de cara a outras actividades que realice o Concello, pois podamos ver esas caras deses rapaces que se formaron no curso en outros proxectos que realice o Concello. Os interesados xa poden reservar a súa praza na Casa da Xuventude. Ao igual que todas as actividades formativas que programa o Departamento, a inscripción é de balde ata completar as prazas.